Chámome Begoña e nacín nunha cidade que cheira a sal, onde as voces entraban polas fiestras como paxaros curiosos e alegres. Era outono e o mundo tiña frío, pero a miña familia abrigoume con palabras calorosas. A rúa era o meu universo. De nena aprendín que cada palabra é unha chave máxica. Abría libros de aventuras sen fin, abría portas a mundos novos, abría preguntas que bulían no meu interior, preguntas e preguntas e... Na escola descubrín que as linguas son ríos que flúen e cantan, e a miña lingua, o galego, soábame a música de Brión e de Pedra. Falar con ela era a forma que eu tiña para abrazar a terra onde nacín. Ao medrar, decateime dunha cousa moi extraña. A historia era como un álbum de fotos onde as mulleres nunca eran as protagonistas. Por que estamos caladas? Preguntábame eu, e o vento só traía silencio. Entón decidín que iso tiña que cambiar. Un día entrei nun estudio de radio e sentín que a miña voz voaba e voaba polas ondas do ar, até chegar ao corazón das persoas. Fíxenme xornalista, contadora de historias, e non gostaba da inxustiza, nin da mentira, nin dos abusos. Sentín que tiña que levantar máis alto a miña voz, porque había moito que cambiar. Levantei pancartas como bandeiras ondeadas, berrei sen medo polas mulleres, porque xuntas éramos un bosque forte e frondoso, que nunca máis debía arder. Medráronme as, coas que voei a outros lugares, outros mundos, onde escoitei diferentes palabras e namorei dos diferentes sons. Mais sempre volvía a miña terra, como volve a maré a súa praia querida. Sentín tamén a necesidade de me deter. Unha nube gris pousou sobre o meu corazón, que me detivo e me pediu que camiñase devagar. Ao chegar a noite, cando todo quedaba en silencio, facía algo moi especial. Con tinta e moita paixón, empecei a tecer fíos de ouro entre as mulleres do pasado e as mulleres do presente. E así chegou Circe, unha muller co mar nos ollos e a liberdade nas mans. Nas páxinas dos meus libros escribín sobre mulleres que percorrían os seus propios camiños. Por isto naceu Morgana, coa súa memoria e a súa rebeldía, que reclamaba un lugar propio no mundo. Na miña vida había palabras escritas e palabras faladas, mais as palabras tamén son melodía, e decidín contar historias a través da música, que chega como unha frecha directo ao corazón. Escribir, falar, cantar, soñar. Un día, a miña pluma tivo que se deter, e a miña voz deixou de voar, pero o meu silencio converteuse na voz de nenas e nenos que queren andar os seus camiños. Nacín nunha terra que cheira a herba e sal. Viveu unha vida de bicos de palabras, cunha lingua que canta ao falala. Unha vida de compañeiras fiéis, de loitas necesarias e de azos que resoan no ar. E por que leo? Leo porque tiven a sorte de descubrir a maxia dende pequena, porque tiven un avó que se inventaba historias, porque tiven unha nai que cada noite sentaba aos pés da miña cama e me lía poesías. Sabías que Begoña Camaño naceu no barrio vigués do Calvario o 14 de outubro de 1964? Tiña unha irmá e dous irmáns. Ela era a segunda dos 4. Xa de moi pequecha devoraba libros clásicos, de aventuras, históricos.
Mamá Carmen líalle contos ao pé da cama a ela e a súa irmá Beatriz. Estudou a ESB no Colexio Amor de Dios e o bacharelato no Instituto Coia II, que despois se chamou IES Alexandre Bóveda. Ata clases de francés da escritora e feminista María Xosé Queizán. Cando leu a Odisea, escrita por Homero, decatouse de que non atopaba mulleres coas que identificarse. Sempre traballou na radio, en Radio Noroeste, en Radio Popular e na Radio Galega. Botou moito tempo en informativos, pero despois pasou aos programas culturais. Colaborou co movemento sindicalista e feminista nunha chea de publicacións, como Deliberadamente, Festa da Palabra Silenciada, A Sega, A Nosa Terra, Tempos Novos, Ar e outras. Loitou contra a manipulación informativa, contra a violencia de xénero, contra o militarismo e a favor do aborto e os dereitos das mulleres. Denunciou a traxedia medioambiental do Prestige no ano 2002. Foi unha gran viaxeira, estivo en Cabo Verde, Cuba, Senegal, Nicaragua, Chiapas, Italia, Holanda, Argentina, Honduras, Uruguai e noutros lugares. Grazas a esas experiencias, dirixiu o programa de radio Andando a Terra, sobre culturas e países do mundo. Begoña pasou por un período de depresión e a escritura foi unha das súas medicinas para sair adiante. Escribiu o seu libro Circe ou O pracer do azul, que foi publicado pola editorial Galaxia no ano 2009. Despois, en 2012, a mesma editorial publicalle o seu segundo libro, a novela Morgana en Esmelle. Morgana en Esmelle gañou premios como Ángel Casal, o premio da ALG, o premio da Crítica e o premio Losada Diéguez. Begoña tamén escribiu para música, o limiar do disco Rosalía Pequeniña, da cantante Uxía, e tamén o limiar do disco Canta o Cuco, do grupo María Fumasa. Begoña Camaño faleceu o 27 de outubro de 2014, cando tiña 50 anos. Recibiu homenaxes das súas persoas queridas e tamén de institucións e cidades.